As páxinas de Eco, revista do Eixo Atlántico, supuseron para a luz o pulo das ondas dun novo mar polo que navegar, coa única compañía da súa inspiración e coa intención de transportar cultura. Agora, esta garza xa non levaba a responsabilidade da nave, polo que a liberdade era absoluta. Nunha viaxe que duraría case 5 lustros, a artista deixou un peculiar ronsel creativo no que, a máis de poesía, ensaio e ilustracións, se albiscan traduccións, fotografías ou mesmo oracións.